Bueno, benvidos aquí aos nabos de cruz. Vou vos enseñar un nabá que ao mellor nunca vistes ni un tambón como a ele. Vamos empezar polas navizas. Por si alguno sabe o que son navizas ni o que son grelos, vamos enseñar. A ver, vente por aquí, cámara. Mira. A ver. Velo ben? Perfectamente. Bueno, pois, isto é unha naviza. Isto non é un grelo. Se sería, esta, sería esta unha naviza. Sí. Pois que non saben, ben ben que aquí non hai grelos. Aquí non hai grelos. Xa virán máis tarde. Estes son de moito máis tarde. Aquí non hai grelos. Agora vamos a apañar nabos. Grelos. Ah. Grelos. A ver se aparece algún por aquí. Desavenidos. Aquí hai un. Son de tarde ou que? Son de cedo, de tarde, de máis tarde, de máis tarde ainda. Bueno, ves este grelo? Ai, sí. Vale. Pois, ves como toca? Ai, como é cristal. Así. Este é un grelo. Vámonos ir máis abaixo, porque non sai a feito. Pero mira, outro grelo. Este non é grelo. Este é grelo tamén. Sí. Ves? Vamos. Vamos indo ver. Eu nun cacho de naval como este. Pode haber 10 anos, fixen 200.000 pesetas. Así que eu adjudico este naval todo a calquer comprador que o queira comprar. En 1.200 euros pode vir por el cando queira. Pero moito sementaxe, eh? Pero isto é para que non bote erva ao terreo. Mi madre querida! Pero dá que dá justo verlo. Dá, están preciosos. É que hoxe non hai nadie que os teña. No. Dicen que lles pudren, que lles te... A ver, estes non poden pudrir, clavar un esterco canto quixeron. Os direitos aquí, verdad? Ah, ah, eu é, non dixen, é. Aquí? Sí. Mira. Aí este xa apañaxe. Este xa apañaxe. Pero mira, xa está botando máis grelos. Xinillos por aquí, polo lado. Exactamente. Que van ser máis ou menos como a este, ou máis grandes. Sí. No mes de maio, teño grelos. Por que? Ai, non sei por que venho tan tarde no mes de maio. Porque o sementei, teño 4 etapas aqui, grelos, ah. De cedo, que son estes. Despois veñen os que son de máis tarde. Despois veñen os outros de máis tarde. E despois xa veñen outros de moito máis tarde, que é no mes de maio, que saben... Oh, sabes como saben? Mira, isto virá para o mes de maio, eh? Uh-huh. Antes non. No. E has de fijar, canto máis oscura é a folla, é de máis tarde. Ah. Estes son moito máis clariños. Son moi buenos. Bueno, vamos a hacer as madas que se facían a cando íbamos ao mercado. Que alguén facía madas, pero as madas non daban un quilo. E eu as madas sempre as fixo que deran un quilo. E máis nos pesaba, eh? E máis nos pesaba. Pero tamén por iso todos viñan a min, porque sabían que para vender tamén hai que ser legal na vida. Isto usábase antes con palla, pero eu palla agora non o teño. Entonces teño estas espadaniñas. E poñíamos así en lotes. Así, había que poñer. Así, así, bueno, así. Pero despois había que poñer outra así, para que o lote iba amarrado por aquí e por aquí. Sí. E aquí teria que levar outra. Sí, señor. Este era o noso traballo. Do que era o rural, que se facía así, non se facía de outra maneira. Bueno, pois, aquí vos deixo co meu mercadillo. Xa sabedes que teño nabos, que vendos tamén. Ese é o por maior. Este ten que ser unha persona que se dedique a vender os grelos. Sí. Así que, hasta a próxima, aquí na Horta de Cruz. Abor, Cruz.